Que tal? Desde o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia damos boa benvida a este primeiro webinar co que comezamos un programa de formación e tamén de reflexión profesional sobre a comunicación corporativa, unha área moi importante na nosa profesión, crecentemente importante nos últimos anos, tamén dentro da nosa colexiación, e a que estamos dedicándolle interese como colexio. Este mesmo ano se constituíu un grupo de traballo dedicado á comunicación institucional e corporativa que busca, por unha banda, dar ferramentas formativas no que ten que ver con todos os aspectos técnicos, con todas as novas experiencias das que se poida aprender, e tamén abrir ese espazo de reflexión colectiva para consensuar boas prácticas, para que estean presentes a ética e a deontoloxía que a nos parece que deben presidir o traballo periodístico en calquera lugar e circunstancia, eso reivindicamos. Este primeiro webinar vai estar conducido por Jorge Isla, que é membro do Pleno Territorial do Colexio, dentro da demarcación territorial de Ourense, e o director de Consultando, de Comunicando, Consultoría de Comunicación, e vai conducir e presentar a nosa ponente de hoxe, unha profesional da comunicación corporativa tamén, como é Bárbara Agué Vilariño. Deixo vos xa con el e con ela. Grazas a todos. Muchísimas gracias, Belén. Muchas gracias tamén ao Colexio para contar conmigo para facer de fío conductor deste primeiro seminario, esta primeira xornada deste ciclo de seminarios online na comunicación corporativa, comunicar con estrategia. Para mí un placer formar parte, colaborar dese grupo de traballo de comunicación corporativa. Como dixéramos tamén no último pleno, independentemente da función puramente xornalística que os xornalistas facemos os medios, para a redundancia, a veces tamén temos que facer hincapié, ou temos que centrarnos tamén na labor que moitos xornalistas están ou estamos realizando do outro lado do mostrador, non? Dentro da comunicación corporativa. Nesta primeira xornada, destes 3 seminarios online, e logo unha xornada presencial, que creo que vai ser o 20 de novembro en Santiago, contaremos coa presencia de Bárbara Agué Vilariño, unha xornalista e consultora de comunicación que tras unha época na COPE e Xornal de Galicia, desde 2009 traballou para institucións e empresas de ámbito industrial, enerxético, sociosanitario e político, con especial dedicación nas novas canles e narrativas da comunicación corporativa. Saben de 2024, comunica e difunde a través do colectivo da Bella, do que é cofundadora, enfocado nas historias que pagan a pena dar a coñecer, sobre todo nos eidos culturais, sociais e deportivos. Ademais, Bárbara tamén guía formacións sobre comunicación igualitaria, deporte inclusivo en novos medios, e colabora con espacios alternativos, como é o caso de Pícara Magazine, unha publicación da que forma parte do seu colectivo editor, dende os seus comezos, onde ajudou a montar o seu laboratorio de xornalismo Pícara Lab. Esa primeira dilación, cedo a palabra a nosa real, a nosa verdadeira protagonista de hoxe, que non é outra que Bárbara González Vilariño, para falarnos de estrategias de comunicación digital. Moi bons días, Bárbara. Moi bo día a todas as persoas que estades conectadas. Grazas por esta introducción tanto ao Colexio como a Jorge. Tamén saudar as persoas que o veredes en diferido. E, convidarvos, por suposto, teredes o meu contacto para calquera dúbida que non se poida resolver neste momento do directo. Está moi ben ter este espazo de reflexión porque na nosa profesión isto, pois era algo relativamente novo, non? Falábamos antes de que escasamente leva a comunicación corporativa instaurada xa de un xeito máis profesionalizado nos últimos 15 anos. E temos que comezar, se cadra, por desmentir algúns mitos e creencias. Eu quero que saia desde aquí máis empoderadas posível, porque temos aí ese mito de que eu, claro, xa teño certa idade, media idade ou demais, máis menos creo que é a media das persoas que estades agora mesmo conectadas, e temos este mito, é que eu non son de digital. Como se pensáramos que únicamente se pon dedicar a comunicación digital, a todo o que ten que ver con redes sociais, con web, as persoas que naceron do ano 2000
en adiante, non? Parece que semella que estas persoas naceron en lugar de cun pan debaixo do brazo, que naceron xa cun móvil debaixo do brazo e que coñecen exactamente todos os códigos e o xeito de comunicarse no digital. Cando creo que estamos nun momento propicio precisamente por todo o que está a acontecer no eido digital, por esa velocidade, esa fugacidade na comunicación, estamos nun momento no que hai que voltar aos básicos. En realidade, se sabes de comunicación, sabes adaptarte a calquera calde. Isto sería como dicir, bueno, o meu non é a radio, o meu non é a televisión, é simplemente unha adaptación a eses códigos, non? Veremos un pouquiño, a idea que teñades pois como unha pincelada, uns pequenos tips para poder manexarvos no eido digital e que aquí todas as persoas podades sacar o máximo posible, non? Mais nunha data 11 do 11 ás 11, creo que ten que acontecer algo apoteósico neste momento. Entón, que levedes un pouquiño tanto as persoas que xa estades familiarizadas coa comunicación digital como as que se cadra o vedes como algo lonxano ou mesmo que partidades desta creencia inicial, no? De eu no digital, filliña non sei que nací noutro momento. Pois non, voltemos a eses básicos, no? Como os dicía, digital e offline realmente o que comparten é a mesma estrategia, únicamente temos que adaptarnos a esas calles. E iso é o que veremos un poquinho para non afundir na rede, non? Primeiro, fagamos esta vista para comezar a navegar, a vista desde o estaleiro. Comecemos, pois, sabendo que aconteceu, no? Con esta revolución digital que vimos especialmente pois, pegar forte nos últimos, se cadra, 10, 15 anos, no? Vexamos este cambio de paradigma, unhas claves para poder adaptarnos a estes novos medios, xa non tan novos, desde logo, e ver que tipo de códigos non estamos a falar. Primeiramente, pois o panorama era offline, pois era bastante coñecido por todas, non? Estudado nas universidades. Agora, por sorte, temos comunicación corporativa xa instaurada dun xeito máis aló dunha asignatura troncal que foi nos meus tempos, cando rematei en 2009, pois agora xa está integrada dun xeito moito máis profesionalizado e máis troncal, non? Pois, previamente, era, basicamente, traballamos con unidade de nota de prensa, un argumentario, unha documentación para pasar a medios, un xerar unha entrevista, non? Coas portavocías que tiveramos. A continuación, isto trasladábase aos medios de comunicación e despois chegaba ás audiencias, non? Digamos que era algo, pois, prácticamente bastante unidireccional, no que as e os xornalistas que traballábamos na comunicación corporativa, pois, pouco tiñamos que ver ou que contrastar directamente con esas audiencias, non? Este cambio de paradigma creo que xa non nos pilla a moitas persoas, non, fora do que está a pasar, non? Pois agora voltouse algo moi bidireccional, no que temos xa unha mestura na que directamente a empresa, a institución, esa parte corporativa pode comunicar directamente, grazas á masificación das canles dixitais, coas persoas, digamos, o público final ao que nos achegamos, non? É dicir, que se salta incluso en algún caso a intermediación cos propios medios de comunicación. Entón, como podemos adaptarnos aos medios? Pois habitualmente o que se estaba a facer nos primeiros comezos de, bueno, parece que temos unha páxina web onde podemos volcar unha nota de prensa e ao mesmo tempo temos un enderezo electrónico no que poder mandar esa nota a medios xa digitais que comezan a aparecer, medios nativos digitais, non únicamente unha traslación do impreso ao digital. Pois o que tiñamos era, vale, collo esa nota de prensa, vou subila na miña páxina web e, con sorte, pois difundo algo en redes sociais, que difundo basicamente unha ligazón e aí o pode adixerir calquera persoa. Claro, este se cadra non é o panorama pois máis axeitado para que as persoas que non están familiarizadas con medios de comunicación poidan realmente enterarse do que queremos contar, non? Entón aí temos que ter novamente esa volta aos básicos e pensar novamente un criterio xornalístico. E, como vos dicía, adaptarnos aos novos códigos e aos novos medios que imos ter, non? Por ter un pouquiño unha diferenciación, porque se ben é certo que a día de hoxe podemos estar falando dunha serie de redes sociais, dunha serie de conceptos de CMS, de constructores web, digamos, pois isto pode variar bastante. Entón, a miña idea é que quededes cunha idea moi básica, que funciona isto exactamente igual para offline, non? De como está estruturado o panorama e que diferenciemos algo moi importante. Que hai uns medios propios, vale? Que veremos a continuación, que son os que manexamos nos e sobre os que temos o control. Hai uns medios que son gañados e tamén chamo prestados, porque aquí entrarían, por exemplo, as redes sociais. Non son nosos, senón que son propiedade de Meta ou quen sexa, de Elon Musk. Así que coidadiño con ver a quen pertence e que nos pode deixar facer ou non facer nas nosas canles, nosas. E tamén os medios pagados. Como vos digo, estes dous
eixos, no? Os pagados, os propios e os pagados, serían algo que compartimos totalmente con comunicación offline. Así que, como vedes, temos uns códigos aí xa bastante semellantes, non? Moi ben, Bárbara, entón, como trasladamos todo isto? Como trascendemos entón de unha nota de prensa que subo na miña páxina web e difundo consulta en redes sociais, non? Pois como os dicía, adaptarnos a códigos. E vou poñer pois, un exemplo relativamente frecuente que creo que é como se poden apreciar mellor as cousas, non? Eu levo comunicación dunha institución de xeito voluntario que é a Agrupación Deportiva Ibérica e dedícase a defender a diversidade no deporte, tanto en España como en Portugal. Entón manexamos, pois, como poderedes comprender, medios de comunicación tradicionais, tamén nativos digitais, pero tamén temos comunicación digital, sobre todo redes sociais e páxina web. Entón, para comunicar un feito que era o posicionamento da Agrupación Deportiva Ibérica a respecto dunhas probas de sexo, de verificación de sexo que se quere facer a atletas femininas, o que fixemos foi... Perdón, bueno, se tes algunha dúbida, por certo, pois podes comentar. Vamos despois, te parece? Non sei se é unha dúbida por aí ou é simplemente que se nos escapou un micro. Vale, escapouse un micro, non hai problema. Como vos comentaba, manexamos esa unidade básica, digamos, de comunicación mediática que sería a nota de prensa. Agora ben, non facemos unha traslación exactamente directa, 100% igual, da nota de prensa á páxina web, senón que temos unha sección de noticias onde xa facemos un contido moito máis redaccional e máis pensado para o consumo das persoas que non teñen por que ser xornalistas, incido moito nisto, senón para que calquera persoa interesada nesta cuestión que o poida comprender. Entón, primeiramente, facemos esa traslación a través da páxina web. E a continuación o que facemos é unha traslación ás redes sociais. E como vos dicía, non facemos únicamente ese link, non sería o máis axeitado, senón que intentamos difundir esta información dun xeito moito máis mastigado, non? Como poderedes ver, aquí, bueno, pois tratase de manexar, ao final, como vos dicía, os códigos básicos do xornalismo, un titular, non a discriminación do deporte, poñemos a continuación. Claro, por certo, isto é un carrusel de Instagram, que é un formato no que podemos alternar distintas imaxes ou vídeos, entón a xente que vai vendo é unha secuencia de diapositivas, de acordo? Entón, esta sería a secuencia, non o que fixemos foi, a partir desa unidade básica que é a nota de prensa coa que traballamos, foi dicir, vale, pois isto vai ter esta forma na páxina web, na sección de noticias, e vai ter esta forma de explicarse nun carrusel en Instagram, que non é... Bueno, pois como sería o que consideramos unha mala práctica, poñer directamente a nota de prensa sería a solución máis doada e máis áxil, pero desde logo non calaría igualmente. E de feito, os resultados que tivo esta publicación, como vos digo, máis explicada cun titular e cos ítems informativos máis relevantes aquí perfectamente explicados, e bueno, ademais acompaña cun deseño moi atractivo feito por las compañeiras que están en deseño, axuda a que a nosa mensaxe chegue. Entón, isto que vos pasaba por aquí era por darvos unha pequena pílula de como facer esa primeira traslación. Pero imos entrar un pouquiño máis todavía en materia, nestas cales que estábamos a falar, e sobre todo o que me interesa que saíades desta sesión é cos criterios de en que cales estar, non? Porque, bueno, desde logo, se non sabemos cara onde imos, pois esta frase típica mariñeira, non? Bueno, en realidad é unha cita de Séneca, que ningún vento vai ser favorável se non sabemos cara onde imos, entón disparar a todos os sitios non nos vai vai facer chegar a ningún lugar. Entón, primeiramente, a que nos referimos con cales propias cando estamos a falar do eido digital? Pois, sobre todo, como vos comentaba anteriormente, son esas cales sobre as que temos absolutamente todo o control. Bueno, a día de hoxe, 100% non podemos desenvolver o noso, sería demasiado custoso, non? O noso propio CMS e demais, ou incluso ter os nosos propios servidores onde aloxar as nosas webs. Hai empresas que sí que o fan, institucións, pero sería o máis doado pois, facer un aluguer, non, dese servidor. Pero en todo caso, que sería as cales, por quedarnos con esta clave, nas que teríamos o maior control. Serían webs, o blog, que non deixa de ser unha sorte de páxina web, pero máis dedicada a ofrecer un contido pois redaccional máis mastigado. As newsletters tamén. Nas newsletters tamén, a pesar de ter que contratar un xestor de newsletters, sí que teríamos tamén máis control. O podcast, por exemplo, tamén un formato visual, audiovisual. Quería facervos tamén unha pequena contextualización de como están agora mesmo o entorno web, como están as páxinas web a día de hoxe, porque isto é unha gráfica que vos saquei, tedes aquí as referencias por se queredes consultar máis en profundidade.
Estas son as estatísticas de principais medios de comunicación de Estados Unidos, pero en realidade é algo que está a acontecer en todas as webs a nivel mundial. Por destacar uns datos, o Wall Street Journal, pois como vedes aquí nos últimos tres anos, pois perdeu un 40% do tráfico orgánico. A que nos referimos con tráfico orgánico? Por entendernos, buscadores, un Google. Cando alguén busca en Google algunha temática, algún feito informativo, algo sobre o que quere ter máis opinión, eso sería cantas veces aparece esa páxina web, neste caso Wall Street Journal, como fonte e a xente finalmente acaba facendo clic. Business Insider sufriu unha perda de tráfico do 50% e, de feito, os últimos datos que se manexan a nivel mundial é que o 75% das buscas que facemos non rematan en clic. Pensade moitas veces nos vosos propios hábitos e con iso xa teredes unha clave dos hábitos que se están a ter, non? Entón, que panorama nos deixa isto? Que sí, é importante ter unha páxina web, unha canle propia, como estábamos a falar, pero é relevante, sobre todo, ter en conta, bueno, primeiro, que é onde poderemos ter ese control máis total, que ninguén nos vai mover os marcos para entendernos, e sobre todo darnos atención en que temos que poñer o foco en construir unha comunidade, en realmente xerar un espazo no que a xente vaya a consultar esa información. Esa é, sobre todo, a clave. É dicir, centrarnos en métricas menos vaidosas, como pode ser o número de visitantes, e pensar máis en, isto aplica tanto a empresas e institucións, e a xente que vai á nosa páxina web, canto tempo está consumindo páxinas, artigos, o que sexa, a unidade que manexemos básica, canto tempo permanece, cantas páxinas está a consultar nese tempo que está a consumir os nosos contidos, e con isto saberemos se realmente hai interese ou non hai interese. De nada serve ter 100.000 visitas na nosa páxina web se o tempo medio da sesión, é dicir, eses 30 minutos que Google Analytics, bueno, digo Google Analytics porque é a ferramenta que máis seguro estades acostumadas a empregar ou alo menos a escoitar. Pois é o tempo medio de sesión, eses 30 minutos, se solamente consume un artigo, entra de segundiños. Moito mellor que teñamos igual algo máis modesto, unhas 50.000 visitas, baixamos a metade, sen embargo teño que esa persoa consulta 3 páxinas nese tempo medio de visita e que está 2 minutiños consumindo contido. Entón, iso que nos demostra que realmente hai un interese. Moito mellor irnos a esas métricas máis modestas, pero sen embargo que teñen unha profundidade de lectura moito máis interesante, no? de cara aos intereses. Entón, o que vos aconsello tamén, porque xa que no eido digital se pode medir todo, irnos moito máis a esas métricas de profundidade, non as vaidosas de 100.000 visitantes, xa, pero canto tempo permanecen aí consultando información? E máis, realmente chegan ás páxinas que nos interesa que vayan consumir información? Esas son as preguntiñas coas que creo que vos quededes. Interésame moito agora facer este foco nesas canles, non? Nesa segunda estandarización de canles. As canles gañadas, bueno, que eu denominei prestadas. Estas canles dependen de, bueno, algo que tamén manexamos en comunicación offline, de influencia, sen lugar a dúbidas, ¿no? Que te podamos ter sobre un medio, aquí podemos pensar en redes sociais sobre alguén, un perfil influinte, non? Tamén depende de derivas corporativas que poida ter esa canle gañada prestada e, isto seguro que vos soa moito máis, da algoritmia e mesmo da intelixencia artificial que nos pode estar a modificar os hábitos de consumo. Se vos fixades, agora nas plataformas de redes sociais, xa directamente permiten crear contido con intelixencia artificial. É dicir, non soamente etiquetar o que podamos subir que teña intelixencia artificial, senón tamén xa che permiten, mira, crea directamente aquí coa nosa intelixencia artificial. Cando falamos de medios gañados, pois medios digitais, nativos digitais especialmente, e de prestadas redes sociais. Interésame moito incidir nisto porque se cadra, pois hai moitas estrategias de comunicación digital que están sustentadas únicamente en redes sociais. E sí, hai realmente estrategias de comunicación digital que funcionan moi ben únicamente con redes sociais. Únicamente mesmo atreveríame a dicir cunha súa rede social, como pode ser un Instagram ou un TikTok, por exemplo. Pero, que acontece cando temos esta situación? Non sei se vos soa esta fotografía. Este foi o momento, non sei se lembrades as persoas máis nostálxicas, antiga Twitter, agora X, pois cando Twitter foi a máxima expresión da Revolución Árabe, lembraredes, tiñamos moitísima información grazas precisamente ao que xornalistas e mesmo o que se chamaba o xornalismo cidadán naquel tempo, pois estaba rechoucheando e compartindo contidos a través de Twitter, pois todo iso cambiou cando cambiou a persoa que é dona da rede social desta empresa, non nos esquezamos,
cambiou non solamente o nome, senón que todo o sistema de algoritmia acabou totalmente modificado. Xa non é posible, atrevo-me a dicir, ter esa procura, ese descubrimento desas contas, desa información, incluso aínda que a busques, porque agora o que atopas cando buscas algo son os resultados de procura e ademais polo medio métenche por algoritmia contidos que poden xerar en ti polo estudo que fai das búsquedas e do que ti subes, contidos que che provoquen amor ou odio, basicamente imos para aí, esta absoluta polarización. Xa hai unha barra libre de todo tipo de contidos de violencia, contidos sexuais, no que non existe xa prácticamente ningún tipo de moderación. Sí, poñen como, bueno, salvagarda, digamos, da información, o que son as notas da comunidade na que as propias persoas poden matizar algún contido, algún post, agora chamanse posts en X, poden matizar se iso é veraz ou non, poden matizar certas cuestións, pero ainda así non hai ninguén ao volante, literalmente. Entón, cando chegou Elon Musk, xa vedes que chegou, ademais, bueno, conto a anécdota porque me pareceu bastante graciosa, ¿no? Que en inglés let's sink in, ¿no? Imos entrar nisto, sink ten a doble acepción, tanto a nivel de verbo como de sustantivo, un lavabo, un sink. Entón, por eso entrou cu lavabo. Entón, desde que entrou cu lavabo en Twitter, pois cambiou totalmente a rede social. Entón, que aconteceu? Sobre todo, isto pegou moi forte en moitos medios de comunicación, sobre todo en moitísimas institucións, que acabaron pasando por a peaxe de verificarse, que é un pouco onde podes ter ti certa mesura e certo control de que realmente os teus contidos cheguen onde teñen que chegar. O meu consello, por certo, xa que falamos de X, hai unha característica que todavía segue vixente a día de hoxe e que teño agradecido moito ter feito no seu día cando abrín a conta de X, que son as listaxes. Podedes facer listaxes temáticas do que vos apeteza. Por exemplo, cando quero estar o día de algo que acontece a nivel local, xa teño unha listaxe que podes facer pública ou privada, onde podo incluir as contas que quero seguir e aí teño un timeline, vale? Aí sí que está máis ou menos dun xeito cronolóxico, seguen a non modificar moito iso, e podes ter un seguimento realmente dos temas que che interesan se que teñas todo ese ruido, non, feito adrede para despistar, en realidade. E seguimos un poquinho con esta perspectiva das cales, que xa nos quedaría o último, e se cadra algo moito máis doado de explicar e de ser comprensível para todas, non? Esas cales pagadas, imos facer aquí unha pequena matización, non? Que van desde un pago por publicidade, non? Como pode ser un Google Ads, un Meta Ads. Cando falamos de Meta é a matriz de Facebook, de Instagram e de Threads, que Threads digamos que é algo moi semellante a X. E tamén, desde logo, pois, acordos con medios de comunicación, igual que se podería facer nun medio offline, non? Ou mesmo contidos patrocinados, como digo, tamén as clásicas public reportaxes, non? Que podemos ver nun medio impreso. Poño vos simplemente pois, aquí unha colaboración que me parece moi interesante dun medio nativo digital como é 20, que sería a división, digamos, máis de tendencias e contidos digitais de Praza, e que ten o patrocinio de Puntogal, como vedes aquí nesta da captura de pantalla. E moi ben, agora que temos esta perspectiva de que medios temos, non? Sabemos diferenciar un pouquiño, sabemos, bueno, pois por onde tiramos, onde estamos agora mesmo, porque supoño que moitas persoas que estades aquí xa teredes máis ou menos algunhas cales controladas e cales abertas, non? Pois a pregunta será, bueno, pero hai que estar en todas partes, non? Cantas máis redes teña, pois moitísimo mellor, non? Pois a ver, se podes estar en todas, pois adiante, non vos ser eu quen vos diga que non, pero o lóxico sería estar onde realmente teña un pouco de impacto a nosa estrategia, non? Un mínimo de impacto garantido. Se sempre é certo que están a xurdir novas redes sociais e pode ser que fagamos un ensaio erro de mira, a ver que tal vai funcionando isto, non? Por exemplo, algo que vos diría, se tedes Instagram, pois tería lógica ter un TikTok, non? Aínda que simplemente sexa replicando o mesmo contido. Quero dicir, o vídeo que vou subir, ou a imaxe, que tamén se poden subir carruseis de imaxes en TikTok. O que vai a subir en Instagram vou non poñer en TikTok, porque mira, ese alcance orgánico que vou sacando. Tampouco é moito máis tempo que vou implicar niso, non? Pero sí que vos aconsello ter en conta, pois, unha serie de recomendacións, de chaves, sobre todo, pois estas preguntas e ademais vou vos dar 5 ferramentas para que sabedes un pouquiño guiar as vosas decisións, que creo que é relevante. Igual que é relevante saber a que medios temos maior preferencia, ¿no? Dentro dunha estrategia de comunicación offline. Imos máis a xeralistas, preferimos especializados, non? Pois isto é o que temos que ter exactamente claro, esa volta aos básicos, tamén no digital. Entón,
As preguntas que vos aconsello facervos é, sobre todo, onde busca información o meu público? Porque pode ser que por faixa de idade, por hábitos de consumo, que únicamente se mova en TikTok. Non aconsello ainda así, como vos comentaba, hai estrategias moi exitosas que únicamente dependen dunha canle, pero nunca sabemos que vai pasar. Lembremos ademais que TikTok tivera unha censura moi recente en Estados Unidos, entón, se igual o noso público objetivo está en Estados Unidos, pode verse afectado. Así que teñamos en conta sempre o clásico non ter os ovos sempre na mesma cesta, non ter todos os ovos. Desde logo, que cales se van a adaptar mellor a chegar a comunicar ao meu público obxectivo. E tamén que quero conseguir, porque en moitas ocasións as estrategias de comunicación buscan algo máis que influencia, non? Buscan tamén provocar, por exemplo, un cambio social. Hai moitas marcas ou institucións que o que procuran, ademais de informar o que se está a facer, digamos, desde a institución, tamén procuran, por exemplo, pois un cambio para evitar a drogodependencia, por exemplo, non? Pois podemos activar segundo que estrategias de comunicación no eido digital para conseguir eses obxectivos. Pero isto seguro que as miñas compañeiras e compañeiros que van ter as vindeiras sesións de comunicación van a axudar a que conectedes todo moito máis, non? Por iso tamén vos convido a que sigades as seguintes sesións de comunicación corporativa para encher, non? Todo o marco. Que quero conseguir, como comentábamos? Que mensaxes e que rol persigo? Persigo un rol de únicamente informador, ¿no? de institución informadora, ou persigo provocar sin inspiración, provocar un cambio, ¿no? Que é o que quero facer con a miña presenza nesa canle social, ¿no? Nesa canle digital. E desde logo unha pregunta de todo clásico: que recursos reais teño? Porque eu podo ter, vale, moi fiado que sí, realmente quero poñerme en redes nas que haxa un consumo de vídeo moi elevado, pero, sen embargo, non teño recursos suficientes, nin o tempo, nin os recursos económicos para poder realmente executar iso. Así que vai ser, desde logo, outra pregunta moi determinante. Moi ben, e para poder dar contestación a estas preguntas, pois vou vos aportar unha serie de pílulas. Esta presentación ídela ter xunto cuns recursos, así que, bueno, quero dicir para que ninguén este agora anguriada en facer capturas de pantalla. O primeiro, que seguro que é moi coñecido por todas e todos, o JD, que ten pasvos aí un pantallazo, ¿no? de audiencias e de medicións moi específicas, tanto de medios que teñen unha traslación digital como de medios nativos digitais. Isto pode ser do voso interese, sobre todo para seleccionar pois en que cal les pode interesar poñer un banner, por exemplo, unha publicidade de display, ou o que sexa, o contido patrocinado, ¿no? Como viramos previamente. Tamén dentro da parte estadística, da Asociación de Investigación de Medios de Comunicación, aquí tamén tedes, bueno, incluso inclúen YouTube, ¿no? Nesta categorización, e tamén podedes ter, pois, outra procura un poquinho máis axeitada. Estas dúas, sobre todo, pois valen vos, pois se queredes facer algunha estrategia pagada, ¿no? Como vos dicía, tanto de anuncio como de algún contido patrocinado, pero que saibades un pouquiño, pois, como se vai movendo. Se queredes traballar algo de o que se chaman influencers, de influencia, ¿no? Con algún perfil, sei que hai axencias que manexan métricas, pero aquí o que recomendo sempre é ir directamente a esa persoa que nos interesa, que, por certo, sempre vos recomendo facer estrategias de nicho e non ir como víamos antes nas páxinas web, non ir simplemente a quen teña volumen, pero que igual me interesa ter o que se chama microinfluinte, que ten, pois, eu que sei, 5.000 seguidores, pero que resulta que eses seguidores están en Galicia, teñen un compromiso moi grande coa lingua, coa cultura, non? Entón, sí que me interesaría ter unha relación de contido con este profesional, pero que vai moito máis pensado para o meu público, non? Comento porque é algo que se acostuma a ver moito en moitos briefings de comunicación, é un erro moi grande, moito mellor, como vos dicía, menos métrica vaidosa e moito máis ir ao que realmente xera unha profundidade e coñecemento para a nosa marca ou institución. Outra ferramenta que vos recomendo é o estudio anual de redes sociais que se fai desde IAB Spain. Teredes a ligazón para poder descargar este informe. Únicamente tedes que poñer o vosso enderezo electrónico, pero non vos preocupedes que non chega ningún tipo de spam. Simplemente o teñen para facer un pouco de reconto de cantas descargas leva ese arquivo, vale? Poñevos aquí simplemente un pantallazo que me parece interesante. Tedes métricas moi en detalle para saber pois que perfil de persoa usa, por exemplo, TikTok, en que rango de idade se atopa, ou incluso que uso se fan desas redes sociais, que, bueno, principalmente xa poderedes sabelo polo grosso propio consumo, que é principalmente entretemento e, sobre todo, información. E aquí vedes pois esta gráfica que vos saquei, no? De un poquinho para que teñades simplemente ese pantallazo de cales son as principais redes sociais. E sí, WhatsApp
É unha rede social ao igual que o é Telegram. Porque, de feito, poderíamos ter canles de distribución tanto en WhatsApp como en Telegram. Así que non o desbotedes como algo que, bueno, sempre, por favor, cumprindo LOPD mediante, Lei de Protección de Datos mediante, pero podedes usar estas canles para facer a difusión incluso do que publicades en redes sociais, da vosa páxina web, un pouco como un contedor onde poder pois guiar as persoas que seguen esas contas para que obteñan toda a información precisa, non? E, bueno, esos datos de que de promedio usamos pois case 5 redes sociais ao mes, contando un poquinho todas estas, non? Que serían as principais. Máis ferramentas que vos recomendo. Estas serían un poquinho, como vos dicía, a parte estatística e despois non podíamos deixar de falar da inteligencia artificial. A inteligencia artificial, bueno, non quedaría facer agora, poderíamos facer un monográfico exclusivamente de como usar inteligencia artificial para tarefas de comunicación corporativa, mesmo tamén para uso xornalístico, non? Desde logo, que sei que o colexio tamén ten unhas xornadas moi recomendáveis sobre isto, e que está a piques de sacar un decálogo e un informe sobre o uso da inteligencia artificial no xornalismo. Pero máis centrado no xornalismo corporativo, na comunicación corporativa, podes empregar calquer tipo de chat como un ChatGPT, un Gemini, un Claude, o que prefirades. Realmente todos van funcionar medianamente ben sempre que fagades un prompting, unhas guías, unhas instruccións para que saiba darvos un resultado xeitado. E desde logo, como controlades de comunicación, pois vai vos dar un resultado excelente. Lembrade sempre aportarlle un rol, unha guía moi básica, así que quería que levarades sobre como facer unha boa petición a un Gemini, un ChatGPT, facerlle unha instrucción de rol, o rol que vai ter. É un profesional de comunicación corporativa especializado en empresas do sector industrial enerxético. Canto máis concreto e detallado, mellor. Hai persoas que teñen prompts gardados de 4 páxinas, para que vexades un pouquiño como o nivel no que nos temos que manexar de profundidade. Darlle un rol, desde logo, darlle a tarefa que queremos. Quero que me elabores un plan de comunicación para os seguintes 3 meses, centrado nestes obxectivos, todo sempre con moitísimo detalle. Darlle tamén un contexto, vale? Isto é moi importante, o contexto da tarefa, de ten en conta que neste último ano pois tivemos unha crise relacionada con este tema, aportoche esta documentación a maiores. Lembrade que podemos, nas versións de pago habitualmente, subir arquivos dos que poida facer uso para aportarnos eses resultados, análises, resumos, un pouco que queiramos, non? E con isto xa teríamos pois unhas guías básicas para que realmente nos poida devolver un bo resultado. Se queredes algo máis mastigado, máis, bueno, pois feito ad hoc, aquí temos unha ferramenta moi interesante da consultora Prodigioso Volcán, que vos recomendo fehacientemente. Tedela nos recursos, moitos máis recursos de Prodigioso Volcán centrados en IA, que en realidad é unha páxina web que por detrás te configurada unha ferramenta de inteligencia artificial, vale? É únicamente para aforrarnos tempo en facer prompts. Vale, esta ferramenta que vos paso, la escalera, o que fai que nos presenta unha serie de avatares diferenciados por idade. Eu tive algunha conversa con estes avatares, por agora están disponibles os millennials, e, bueno, como pertenzo a esa xeración ademais, pois como que fixen así ese chequeo a ver se realmente estábamos na mesma sintonía, non? Entón, esta escalera o que serve é para poder contrastar a nosa idea, produto, servizo con estes avatares e plantexarlles pois desde que inquedanzas terían respecto a este produto, pois por exemplo, estarían preocupados por temas de sustentabilidade, ou se cadra terían algún tipo de inquedanza respecto de que uso se vai facer deses datos que se van a compartir, non? Entón, isto serve para facer un contraste previo, digamos, poder coller ese mínimo plan de comunicación digital viable e poder contrastalo con eses perfiles de idade concretos. Pero, como vos digo, podes facelo tamén perfectamente vos pola vosa conta, sen usar esa ferramenta, facendo un prompting, como vos acabo de recomendar, coa IA que prefirades. Eso sí, sempre vos recomendo, se pode subirlle documentación, fago aquí unha paréntese, ollo coa documentación que subimos ás inteligencias artificiais, porque igual que están adestradas para darnos respostas a partir de contidos que non se sabe moi ben como obtiveron, pois hai que ter moito cuidado con que tipo de documentos compartimos. É dicir, os plans industriais dunha empresa, pois se cadra, non é o máis axeitado. Agás que teñamos a suite de pago de Google con Gemini incorporado, que aí sí que, pois polo que teño comentado con persoas expertas en ciberseguridade, sí que asegura que eses contidos que se están a subir en Gemini, como vos comento, dentro da suite de Workspace de Google, sí que se garante que non vai ter
supuestamente, ningún tipo de filtración nin que se vai empregar para, bueno, que nos fagan espionaxe industrial, vale? Ou que se faga uso dunha información sensible. Pero co resto sí que vos recomendo ter esa cautela, porque nunca sabemos onde pode acabar isto, non? Em, o que sí que vos quero comentar é que a inteligencia artificial está a afectar, xa o veríades, por suposto, está a afectar moito no que se consume os nosos contidos. Non é tan só na parte redaccional, na parte de que nos proporciona ideas, senón que incluso, como vos saco un dato recente de hai un par de meses, se non me equivoco, que a inteligencia artificial xa está incluso superando a TikTok X como buscador de información, ¿no? Este foi un recurso, se buscades o titular, atoparedes a información ao completo. Pero que vexades que se están a modificar tanto os hábitos de consumo que tamén temos que pensar en como estamos a dispoñer a información na nosa propia páxina web, que é de onde principalmente vai beber a IA. Por agora a IA, por exemplo, pois non pode consultar información de certas redes sociais, como pode ser un LinkedIn, por propia exclusión, por unha capa, digamos, de seguridade que ten a propia plataforma de LinkedIn. Pero sí que pode coller información da nosa web. Así que agora, máis que nunca, que isto xa vende anos, pero agora máis que nunca, temos que ter en conta que a nosa web ofreza preguntas e respostas a certas inquedanzas relacionadas co sector, no? Co ámbito empresarial ou co ámbito no que traballa a institución a que representemos, para dar respostas e tendo en conta que a xente vai buscar información directamente na inteligencia artificial. Outra cousa logo é que a inteligencia artificial alucine ou demais, pero nós temos que ter na nosa páxina web unha sección de consultas, de dúbidas frecuentes, de onde poida tirar a inteligencia artificial para poder extraer eses datos e lograr aparecer aí. Outra ferramenta que vos recomendo para poder ter un pouquiño de guía de eso, que escoller, que cales escoller ou que información dispoñer incluso na nosa páxina web. Isto, bueno, é un pouquiño máis técnico, pero tampouco creo que sexa nada especialmente complicado. Google ofrécenos Google Analytics para consultar estatísticas do tráfico da nosa web e tamén nos ofrece Google Search Console, que é outra ferramenta gratuita, coa que podemos ter, como vos paso neste pantallazo, se vedes na parte esquerda, está destacado nun azuliño, resultados de búsqueda. E iso o que fai é aportarnos certa cantidade, non é o 100%, porque, bueno, unha ferramenta que pon ao noso dispor Google de xeito gratuito, pero sí que nos permite saber certa parte dos termos de búsqueda, é dicir, o que busca a xente en Google e despois fai clic e chega á nosa páxina web. E nos pode dar unha idea de que tipo de intereses hai detrás desas procuras, ¿no? E ao menos saber si, vale, pois parece que hai moitas búsquedas relacionadas con algo co que realmente sí que estou a traballar na miña estrategia de comunicación. Ou todo o contrario, pode dicir, podemos ver algo que non ten absolutamente nada que ver. Entón, tenemos que investigar a ver que é o que está pasando para que nos cheguen esas visitas. Pero pode chegarnos aquí datos, podemos extraer datos moi interesantes, como por exemplo, métome un pouco máis en ámbito marketingiano, que xa sabedes que temos sempre un pé comunicación e marketing. Podemos ver se hai consultas sobre prezos, por exemplo, ou sobre, non sei, se estamos nun inmobiliario que sexa metros cadrados. Podemos extraer algún tipo de información relevante sobre que o que máis interese xera, non tan só a nivel de contido, senón tamén a nivel empresarial, de acordo? E, por suposto, dentro das redes sociais tamén temos estatísticas, non deixemos de utilizalas. E, sobre todo, algo que me parece moi interesante, que o temos exclusivamente por agora en TikTok, esta sección que vos saco, que sería entrar no voso perfil na parte de estatísticas, e como vedes aí, creo que tedes que deslizarvos un poquinho cara á dereita, e temos unha sección que se chama espectadores. E aquí temos unha información que me parece vital para coñecer pois un pouco quen ven sendo a xente que xa nos pode seguir na nosa conta de TikTok. E temos, por unha parte, a que perfiles están a seguir as persoas que están como seguidores nas nosas cales, valga a redundancia, e tamén posts concretos, TikToks concretos que viron esas persoas últimamente. Quero dicir que isto é unha guía, quero dicir que tampouco vos sorprenda que haxa contidos que non estean moi relacionados, porque, a ver, igual que alguén pode consumir, quero dicir, en TikTok ao final acabas vendo nese scroll infinito desde gatitos até, pois non sei, información relacionada con cultura, por exemplo, con bibliotecas, con libros, ¿no? Pode ser que eu teña interese en libros, pero que tamén me entreteña vendo gatitos. Entón, que non vos sorprenda se hai moitos vídeos de gatitos, porque sí, pode ser que se consuman masivamente, pero tamén atoparemos algún tipo de contido que estea medianamente relacionado co noso sector, co que estamos a publicar, ¿no? Isto nos serve un poquinho tamén de guía para saber se estamos a tomar os pasos correctos.
E tamén unha lectura así moito máis en detalle sobre TikTok. Isto xa está consolidado desde esta información é de hai 3 anos e segue a repetirse que concretamente nas franxas de idade máis novas, TikTok é o buscador por excelencia. Se antes veíamos que a nivel xeral a inteligencia artificial xa estaba superando a certas cales como Google e redes sociais, dentro das capas máis novas da sociedade, TikTok está a ser un buscador. Polo cal, se tedes unha estrategia en TikTok, e como vos dicía, se estades nunha rede social audiovisual como pode ser Instagram ou mesmo YouTube, que tamén ten un formato de vídeo vertical e que se chama YouTube Shorts, tamén é recomendável replicar en TikTok, porque como vos digo, é traballo que xa tedes feito, podedes poñer exactamente o mesmo e ese alcance orgánico extra que gañades. E sobre todo porque se vos dirixides especialmente a xente nova, aínda que se descargades o informe de IAB Spain que vos amosaba antes, ese das estatísticas de media de cinco redes que empregamos, veredes que a franxa de idade cada vez vai facéndose máis alta, non? Igual que víamos, por exemplo, que Facebook, bueno, pues non vos saquei o dato, pero sí, Facebook cada vez está sendo máis e máis boomer, maior e maior franxa de idade máis alta, tamén ao mesmo tempo vemos que unha rede que, bueno, pues está a usar medianamente e de feito incluso recomendo en certas estrategias digitais que queren ir moi á influencia e a nicho, porque algo que sega a funcionar moi ben, como vos digo, xa en franxas de idade máis altas, son os grupos privados ou públicos que se poden xerar en Facebook alrededor de certos temas. Pode ser información de axenda, por exemplo, da Coruña, bueno, pois se ti estás como representante de comunicación digital dunha empresa, dunha compañía de danza, non sei, ocorreseme distintas casuísticas, podeche interesar estar nese grupo de algún xeito e compartir esa información. Bueno, sempre, desde logo, dun xeito honesto e veraz, non con contas falsas nin nada polo estilo, non me refiro a iso, pero que consideredes que pode haber, segundo franxas de idades, canles que sexan ou por tipoloxías de contidos que nos permiten facer que sexan moito máis específicas. E en moitas ocasións é ensaio erro, pero como vos comento, ter estes datos de referencia, estas ferramentas de referencia, creo que vos axudan moito. Vale, pois unha vez que temos claro xa un poquiño en que cales imos estar ou que cales as que temos imos consolidar ou imos aumentar ou imos incluso diminuir, creo que chega o momento de atopar unha voz propia realmente, non soar igual que as nosas notas de prensa, por favor. Coñecer un poquinho máis da nosa algoritmia, mesmo se ides pensar en que cales realmente imos manter a nosa presenza ou tedes que axustar un poquinho a dedicación que lle facedes, o que eu chamo o escaparate mínimo viável que hai que ter en certas cales digitais, non? Así que imos xa con estes cantos de serea. Realmente non hai un xeito correcto de comunicar, pero pasa tamén en offline. O que sí que hai que ter en conta definido son estas 3 claves que vos achego. Porque igual temos esa creencia tamén asociada a que debe ser sempre un ton serio, formal, ¿no? Que non se permita ningún tipo de brincadeira, nada de humor, ¿no? Todo sempre moi institucional. Non ten por que ser así, ¿no? Veremos exemplos. A linguaxe tamén temos que saber se imos cara a algo máis técnico porque o noso público obxectivo é máis técnico, se temos que ir a algo máis coloquial porque dirixímonos, por exemplo, unha institución ten que ter unha comunicación moito máis clara, non? Con menos tecnicismos, se podemos empregar incluso memes, que parece que era terre únicamente de persoas usuarias, non de institucións nin de empresas, empregar emojis para facer os textos moito máis áxiles, por exemplo, máis doados de comprender, ou incluir incluso referencias populares á cultura popular, ¿no? Saber un pouquiño en que linguaxe nos imos manexar. É algo tamén moi relevante os territorios temáticos. Como vos digo, isto pode ser pois moito máis profundo se cadra que na comunicación offline, ¿no? Desde logo, algo arredor de produto ou servicio, non? Que esteamos a representar, pero tamén asociados valores comunicacionais, non? Por exemplo, xerar comunidade, superación. Imos ver un pouquiño os exemplos destas 3 claves que vos traigo así de primeiras. Esa voz propia, creo que todas e todos coñecemos a compañía aerolíneas, todas sufrimos, a compañía Ryanair, o estilo de comunicación de Ryanair, se queredes botar un vistazo, porque en 2 contidos xa vedes un pouco de que vai o rollo, non?
E como vedes é facer autocrítica e sabotaxe absoluta das persoas usuarias. Por exemplo, Ryanair ten unha política na que ti tes que pagar polo teu asento. Sí ou sí, quero dicir, por defecto tes que pagalo, ademais do que ti xa, porque que parece que vas de pé no avión, non? Pois a maiores tes que pagar por ese asento. E ten unha serie de políticas abusivas que todas e todas máis ou menos controlamos ou temos ouvido, non? Pois aquí temos un contido que fixo Ryanair, fixo unha captura de pantalla dunha persoa usuaria que en Next compartira que cambiaran asentos con outras persoas, entón que lograran esas dúas persoas xuntas, non? Grazas a non pagar un prezo extra, porque ademais ten prezos distintos segundo a parte do avión que queiras. Entón o que fixo Ryanair foi unha captura e publicou isto no seu Instagram, non? E criticando sale un pouco máis de casa. Entón, para que vexades que ese estilo gamberro que, bueno, pues as persoas que estades en comunicación digital desde hai un tempo, seguro que vos soa a comunicación que fixo inicialmente a Policía Nacional. E fixo un estilo comunicativo así un pouco máis, digamos, gamberrete, no? Máis satírico. Entón, é algo totalmente lexítimo, sempre cando encaixe na vosa estrategia de comunicación. Tamén debo dicir que hai certa diferencia, non moita, entre a comunicación offline máis institucional que fai en Ryanair e logo o que traslada a redes sociais. Por exemplo, a comunicación que fai en Irlanda ou en UK, noutros países, pois non é tan gamberra como é en España. Pero é un xeito de comunicación que se funciona, pois é perfectamente válido. Simplemente traio vos estos exemplos para que saemos un poquinho da caixa, non? E desa idea que podemos ter predeterminada de non, sempre ten que ser o seu titular, o seu subtítulo e todo super formal e ningún tipo de brincadeira sobre isto. Respecto aos territorios de comunicación, traio vos este exemplo que me parece moi interesante, ademais é bastante recente, do que está a facer Nike, a marca deportiva, pois reviviu un formato que moita xente tamén daba por morto, que é a newsletter. Newsletter se pode difundir tanto por correo electrónico como, por exemplo, coa ferramenta Substack, que é a que está a empregar Nike, que por certo a publicación chamase In the Margins. Pódese tamén ver en páxina web, non tedes por que estar suscritas, pero bueno, sempre poderedes ler todos os contidos se estades suscritas, non? Senón se vos deixa ver como os primeiros parágrafos de cada contido. Está apostando por contido un tochazo, vale, de texto, prácticamente texto, moi pouca fotografía, e o que fai Nike non fala absolutamente nada de produto, a lo menos polo de agora, leva un par de meses, creo que con esta newsletter, e o que está a facer é contar historias inspiradoras de deportistas. Deportistas que, por suposto, empregaron os seus produtos, eso queda no subtexto, no? Completamente comprensible e entendible, e o que fai é contar esas historias de superación. Por qué? Porque a marca, lembrade que tivo moitos anuncios relacionados coa superación, de aínda que sexas a última persoa en rematar unha carreira ten mérito, e Nike, Just Do It, e todo isto, o territorio de marca, o territorio temático, está asociado ao instinto de superación, non? A superación, a xerar equipo, a confianza mutua, entón son os valores que está a reflectir neste tipo de cale nunha newsletter e con este tipo de contidos que, como vos digo, saes un pouco desa caixa que temos como de todo super institucional, todo super centrado en produto ou en servizo, e isto rompe totalmente e ademais algo moi relevante, como vos dicía antes, está profundizando en crear comunidade, en xerar realmente unha atracción cara ao seu contido. E outro exemplo que vos traio, veño tamén hoxe moi a tope con exemplos bastante drásticos, é esta cale que se chama Bipartidismo Stream, é un medio de comunicación, ao menos en apariencia, pero realmente se nos centramos a consumir os contidos de Bipartidismo Stream é un medio de comunicación xerado por Vox. Entón, dentro da estrategia do partido político Vox está, e a verdade é que en redes sociais, increíblemente, así como os partidos máis vincellados á esquerda estaban a facer moi ben, eran pioneiros hai uns anos, pois as tornas cambiaron totalmente e agora, pois partidos de dereita e ultradereita, pois están a dominar as redes sociais e de feito, se tedes curiosidade por consultar estatísticas, en La Vanguardia tedes moitas estimacións de voto de xente nova que están, bueno, xa a nivel nacional chama atención, pero especialmente en Cataluña, como están a subir entre a xente nova a estimación de voto cara a Vox, precisamente porque están a facer moi ben en redes sociais. Sen entrar no contido, únicamente na estrategia, este medio de comunicación, pois o que fai é compartir, bueno, casualmente entrevistas a Santiago Abascal, o líder do partido, pero está a facer unha estrategia, xerar un medio propio de comunicación, isto pode ser factible, no? O que se chama o branded journalism, e difundilo coas súas propias redes sociais de Bipartidismo Stream.
Aquí, quero dicir, sí que o fan con toda a honestidade. Non veredes un Vox, pero sí que hai unha asociación clara, comparte o propio Vox desde as súas canles contidos das contas de Partidismo Stream. Entón, quero dicirvos, non é algo ilexítimo en canto a que se pode ver e se consultades, está algo agochado, eso sí que é certo, pero se consultades na propia web de Bipartidismo Stream, sí que veredes que se fala de que está feito por unha fundación na que pertence Vox. Hai que tirar un pouco do fío, pero bueno, sí que se fai dun xeito medianamente honesto. E sobre todo, o que creo que vos levedes para manexar, vistes estes exemplos, é a seguinte pregunta. Se a marca, a institución, o que sexa, no, fose unha persoa, como falaría? Tería esa linguaxe que vimos, en que ton se expresaría, de que falaría, de que temas falaría, no? E saíndonos un poquinho deses corsés que ás veces nos poñemos que o que están a facer é limitarnos en canto a poder chegar realmente a ese público final. Lembremos que temos que saltar o gap dos medios de comunicación, a veces que tamén teremos que entrar nese xogo, pero agora podemos romper esa unidireccionalidade e chegar ás persoas. E tamén preguntarlles incluso, dentro das nosas newsletters, de que credes que falemos, sobre que credes ter información? Porque iso tamén é algo moi útil porque vai xerar máis engagement, máis atracción nas persoas. Esta pregunta que quería que vos levásedes. E agora, por ir remantando, para entender un pouquiño máis da algoritmia. O que buscan sobre todo as redes sociais, que son as máis afectadas por esta cuestión da algoritmia, anda que tamén hai algoritmos en Google, desde logo, e por iso se traballa moito o SEO, o procurar, pois, facer certas cuestións técnicas e redaccionais na nosa propia web para que Google diga, vale, esta información de interese, vou a poñer de primeira nos resultados de búsqueda. Tamén se fai de pago con SEM, vale, con anuncios, basicamente, pero bueno, que saibades que isto principalmente para redes sociais, o que é vital é reter a atención, non vos digo nada novo, pero sí que nos 3 primeiros segundos, no titular que poñamos se un carrusel ou un post de X ou unha imaxe que esteamos a ter. Sempre hai que pensar nesa volta aos clásicos de hai que ter ese primeiro impacto, ese titular que chame a atención. Tamén vos digo, a frecuencia e a constancia é moito mellor que poñer un contido que lo pete e esquecernos do tema. Así que, a lo menos, ter un compromiso de, ben, pois o meu mínimo viável vai ser chegar a poñer un contido a semana. Estará perfecto. Non vos vou falar da frecuencia ideal. A frecuencia ideal sería o máximo que podades facer, sempre mantendo unha calidade e unha coherencia. Ese unha vez a semana ou unha vez cada 15 días está perfecto. Aínda que, bueno, eu sempre son partidaria de esgotar isto de que hai que publicar todos os días, de que hai que estar constantemente aí, hai que estar o tempo que vexamos que efectivo que podemos chegar, non? E sobre todo ter en conta sempre que o que máis nos interesa é unha interacción de calidade. En certas redes sociais, na meirande parte, pódense facer gardados do contido. Se alguén garda o contido porque quere velo logo, porque quere voltar a consultalo, que letelo de referencia. Iso é algo super importante a ter en conta. Moito máis que un like, de acordo? E os compartidos, sobre todo, se alguén o comparte tamén, é porque quere que iso se dé a coñecer. E isto é moito máis importante que fomentar, que moitas veces é que se fan estrategias de comenta para entrar nun sorteo ou dalle a like. Moito máis. Busquemos cousas máis interesantes como que garden, non pedilo, pero sí procurar que o que fagamos sexa contido que a xente de interese gardar. E agora interesaríame entrar nesto do escaparate mínimo viável, porque, como vos digo, fagamos algo sustentável, sostible, para todos e todas nós, en todos os sentidos, a nivel medioambiental, porque isto tamén é, querades que non, contaminación digital que estamos vertendo o espazo, a nube ocupa espazo, significa servidores que teñen que estar refrixerándose, contaminando, para poder funcionar, así que fagamos o mínimo viable. Que vos recomendo? Ter unha web, eso sí, dame igual que sexa simplemente un escaparate co mínimo, pero que este actualizada con, a lo menos, os medios de contacto e información útil. Se hai un horario, por favor, poñédelo. E que non sabedes cantos restaurantes, por exemplo, non teñen posto o horario cando pechan, cando abren. Buscas en todos os sitios, en Google, o que sexa, non hai absolutamente nada. Así que a información mínima, que, desde logo, isto, se queredes facer unha pregunta máis concreta ao voso caso, podemos comentalo, podemos velo, pero pensade en que o mínimo que a xente ten que saber, a mí se me ocorre así de primeiras, un horario, un correo de contacto, un buzón de suxerencias, o que sexa, para poder ser informada. Despois, uns perfis sociais que sexan coherentes, non? Se teño unha rede social, pois ao menos eso, ter unha biografía, non? Esa información básica, esas 2-3 liñas que poñemos, cunha ligazón a esa web onde poder obter máis información, porque en menos de 200 caracteres que nos permiten poñer nunha biografía non imos poder chegar a todo, abranger a todo, non?
Desde logo, nos posts que poñamos, nos contidos que poñamos, sabes que se poden ancorar, deixar fixados certos contidos, pois se cadra os máis relevantes por actualidade, porque son últimas noticias ou porque é un quen somos, ¿no? Pois deixalo sempre de primeiras publicacións para que quen chegue de novas a isto saiba un pouco, vale, de que vai isto, ¿no? É algo que vos recomendo moito, comunicación clara, porque hai veces que pensamos que nos explicamos divinamente e de verdade que non hai quen entenda as movidas que publicamos. E aquí vou recomendar outra ferramenta que me parece de moito interese para facer ese contraste. Novamente é unha ferramenta de Prodigioso Volcán que está a traballar moitísimo a comunicación clara, especialmente en institucións, que todas temos sufrido en distintas institucións públicas con trámites burocráticos que non hai quen entenda esa documentación, entón estar a traballar moito isto, por se vos interesa. E novamente o que temos nesta web, que se chama Clara, esta IA, é unha capa de IA por detrás, vale? O que temos aquí son unha serie de prompts que nos van dar resposta ao que lle preguntemos sobre un texto. Mira, o que poden facer aquí é chegar e dicirlle, copiar, pegar ese texto, pegadeslle o texto que queirades. Isto crees que é o suficientemente claro? Está o suficientemente ben explicado e vai vos dar contraste. Como vos dixen novamente, co caso da escaleira, cos avatares xeneracionais, tamén o podes facer con calquera IA que normalmente utilizades. Pero bueno, se queres ter aquí o traballo xa meramente feito, esa IA xa configurada, podes empregala. E a maiores, se queres consultar a vosa propia IA, pois tamén, non? Intento darvos un poquinho ferramentas que fun empregando eu ao longo dos anos, destes 3 anos que levamos coa IA un poquinho máis democratizada e que penso que vos poden servir. Sobre este escaparate mínimo viável tamén quería deixarvos con un tip interesante, con esta fotografía, non sei se controlades isto de compramos tu coche, que agora están con Antonio Lobato, pero previamente estaban con campañas super cutres, super pouco producidas, super pouco editadas, e que non teñades medo, porque hai moita xente que ten medo, moitas empresas, moitas institucións, que teñen medo a sair ás redes sociais, a sair a ter unha web decente e demais, porque ten que estar todo perfecto. Ten que estar todo uns vídeos cunha estética cinematográfica tremenda, senón é imposible. E non, todo o contrario. A día de hoxe, os contidos que mellor funcionan son os selfies, os menos producidos, os que realmente teñen unha comunicación, unha estrategia de comunicación detrás e que teñen unha autenticidade. Entón, por que funcionou tamén no seu tempo? Bueno, isto foi comunicación tradicional, no? En anuncios en televisión, pero por que funcionou tan ben? Porque eran persoas moi cotias cos que era moi doado identificarse. Se cadra se puxeran actores profesionais, algo moito máis producido non tería ese mesmo impacto, esa mesma cercanía, ¿no? Que ao final o que nos está a transmitir este tipo de estrategias, como vos digo, moito menos producidas. Xa por último, porque sí que me gustaría ter ese momento de preguntas no que podemos facer un contraste, creo que moito máis en detalle. Eu quería aportarvos estas pautas máis xenéricas e un contexto sobre todo de como está a situación actual a nivel web, como vos dicía, estamos na era de cero clic, o sea, como os dicía, ese 75% de procuras que non rematan en que a xente chega a nosa web a consumir o contido, porque xa a propia IA de Google, xa o veríades no buscador, fainos un resumo incluso do que estamos a buscar, extraído dunha web e demais, pero xa nin precisamos ás veces facer ese clic, non? Pois quería vos comentar darvos un vento favorable, ¿no? Para que tamén vayades con ánimos, porque parece que hai a que nos vai comer a todas, que nos vai quitar o traballo, e eu creo que é todo o contrario, porque estamos nun momento total de volver os básicos. Como vos dicía, o relevante agora non é quen teña 100.000 visitas, non, é quen teña 100.000 visitas, pero que realmente estean conectadas co que estamos a falar, co que estamos a manexar, con nosa empresa, coa nosa institución. Traigos varios exemplos relativamente recentes dos últimos meses de estrategias empresariais en comunicación digital e tamén offline, ¿no? Pero especialmente en comunicación digital. Dúas novas, para que podades contrastar que non é nin trampa nin cartón. Unha empresa de renome, Restoration House, en Estados Unidos, que se dedica, bueno, sería como unha especie de Leroy Merlin, algo así, de acordo? Pois lanza unha plataforma mediática, unha especie de o de bipartidismo stream, que víamos no caso de Vox, vale? Pois lanza unha especie de revista de branded journalism. Para iso contratou a unha das redactoras xefas dunha revista de bastante renome dentro da arquitectura e o interiorismo, que é Architectural Digest, e contratou a editora xefa, dixo, vente pa cá, que queremos facer o noso propio medio de comunicación para inspirar e posicionar os nosos produtos, desde logo, ¿no? Pero basean todo nunha estrategia de comunicación e especialmente en contido redaccional. E outra noticia que temedes aquí ao carón é que Nvidia, a empresa, bueno, fabricante de microchips e distintos
elementos de hardware, contratou a tamén unha editora do Wall Street Journal de tecnoloxía, para que vexades, para desenvolver as súas propias canles estrategias de comunicación digital. E diredes, bueno, vale, pero estas son empresas pois, de distintos sectores, pero non está relacionado con isto que nos dá tanto miedito que é a inteligencia artificial. Pois Anthropic, que é a matriz de Claude, vale, que é outra das ferramentas de inteligencia artificial como ChatGPT ou Gemini, pois tamén está a contratar non a figuras de medios, pero sí que está a contratar a moitas e moitos xornalistas precisamente porque está a apostar polo contido redaccional feito por humanos, non feito por inteligencia artificial. E é que non esquezades que a inteligencia artificial, como non saibas un mínimo do que lle estás a pedir, non fa falla que seas experta, pero sí que teñas un mínimo de información, non nos vai a quitar o traballo. Ao contrario, vai ser un aliciente para facernos todavía mellores profesionais. Quería rematar dando vos pois 5 recursos que considero imprescindíveis, además das ferramentas das que tedes os pantallazos. Primeiramente tedes aquí a ligazón, tedes este PDF, non vos preocupedes, o estudo anual de redes sociais de AB Spain. Teñen tamén unha versión infográfica, unha infografía, por se queredes ter algún dato pois así un pouco máis desgranado, máis o detalle, por non ler o informe, que é bastante amplo. Tamén recomendo vos outro informe dunha consultora de comunicación que se chama Zorraquino, que é unha consultora de comunicación e de estrategia, e saca un informe, se non me equivoco, é anual, sobre tendencias de consumo. É moi interesante porque axúdanos a ver as tendencias e cuestións sociolóxicas, sociodemográficas, socioculturais, socioeconómicas que influen nos hábitos de consumo, especialmente no eido digital. Entón, sempre nos pode aportar unhas claves, ¿no?, de como trasladar todo isto, estas inquedanzas, é como un contraste das inquedanzas que hai na sociedade, vale, e como podo eu traballalas desde a empresa ou institución que represento a nivel digital. E despois quería recomendarvos a, bueno, pues tres personalidades, tres profesionais que considero de interese e sempre as teño no meu radar para estar un pouco ao día e ter contraste. Cristina Cede é unha profesional da comunicación digital que leva anos, foi das primeiras coa que eu comecei a ter máis contraste con comunicación digital. Ten unha newsletter que se chama Las Imperdibles e últimamente está bastante focalizada no uso de inteligencia artificial en comunicación corporativa. Miquel Pellicer tamén é outro profesional de comunicación digital, está na Universitat Oberta de Cataluña, tamén ten unha newsletter que xa vai abraga un poquinho máis de medios, novos medios, comunicación digital, pero a fin de contas sempre ten unha interesante visión super útil, exemplos moi prácticos tamén do que podedes extraer moita información. E por último, recomendo vos a conta de Instagram de Adam Mosseri, que é o dono de Instagram, porque, alo menos últimamente, falo dos últimos 3-4 meses, está facendo de xeito periódico alo menos unha ou dúas veces a semana, bueno, directos non, son historias de Instagram, pero que logo deixa penduradas, nas que el pregunta, publica un sticker de pregunta, no? E di, pregúntame calqueira cousa. E a xente pregúntalle sobre o uso da ferramenta. Entón podese facer moi bo contraste. A xente pregunta, bueno, pois de todo, de se uso unha aplicación externa para editar vídeos e logo subo a Instagram, vaime baixar o engagement? Fai este tipo de preguntas. El contesta directamente. Entón, é unha ferramenta bastante chula e directa e, por certo, unha estrategia digital moi boa para replicar coa vosa propia realidade, pero a fin de contas, como fonte informativa, é moi interesante para ter contraste de certas cuestións. Está en inglés, evidentemente, porque é a lingua na que el se expresa, pero creo que non é complicado poder seguilo. Gustaríame abrir o turno de preguntas facendo unha primeira pregunta eu primeiro, que sempre me gusta que as formacións que teñan algo práctico e que xa vayamos poñer en marcha, non? Porque senón, pois de que serve? O coñecemento está moi ben, o coñecemento non ten lugar, pero mola aplicalo. Entón, cal será o primeiro pequeno cambio? Xa non vos pido grandes cambios, se chegades con grandes cambios aquí, pareceme fantástico, pero pregunto por un pequeno, non? O que ides facer na vosa comunicación digital, pois mañá, hoxe mesmo, tras ter compartido esta horiña e pouco de conversa. Así que, sen máis, agradezo as vosas preguntas, inquedanzas, contraste, o que queirades é o voso momento. Bueno, María José, me parece que están abertos os micrófonos, verdad? De todos os participantes. Vale, habría que habilitar... Creo que se está habilitando para que non hubiera ruidos que en un momento ou interferencias. Claro, sí. Se silenciaron, digamos, Bárbara, os micrófonos dos asistentes, que creo que estamos en 20 persoas. Entón estamos ahora habilitando os micrófonos.
Fantástico. De todos os xeitos, creo que podedes levantar a man. Aquí non sei, non lembro se en Zoom se podía facer. Se pode escribir no chat, sí, se Sí, algún si non quere se pode falar, escribir, hola, si non se pode escribir no chat. Ah, vale, tamén, moi ben. Deberían de telos todos habilitados. mientras os asistentes pensan que hace lo primero, ese primeiro pequeno cambio que vamos a hacer na comunicación digital mañá, eu, Bárbara, quería aproveitar para facerche unha pregunta, que é algo do que, bueno, pues, se fala sempre, non? As consultoras ou as agencias, bueno, profesionais independentes que traballan no ámbito da comunicación corporativa, a hora de falar de valorar unhas ferramentas ou outras, non? Que podemos utilizar, neste caso, no ámbito da comunicación digital, a gran maioría desas ferramentas, empezando por ChatGPT, ¿no? Teñen unha versión gratuita e logo unha versión máis completa de pago, ¿no? Lógicamente, sería imposible económicamente acceder a todas as versións de pago, máis nalgúns casos que hai unha versión plata, ouro, platino, etc. Quereche preguntar, na tua opinión, cales son esas dúas ou tres plataformas que entendes, de pago falando, lógicamente, entendes que calquer que serían máis imprescindibles, non? Para que usaran os comunicadores hoxe en día no ámbito da comunicación digital. Pois a día de hoxe eu diría sobre todo Gemini. Eh, por varios motivos. O primeiro, porque se tedes web corporativa e enderezos electrónicos asociados con Google Workspace, xa tedes como un 2 por 1, digamos. Entón, bueno, xa vai un pouco aí o prezo compartido, sobre todo tendo en conta conter gastos, ¿no? Creo que é algo relevante. E despois, por outra cuestión que comentei na formación, é que Gemini, na versión de pago, seca que é a única plataforma que realmente garante que os contidos que vayamos a subir, bueno, de todos os xeitos, eu non recomendo subir documentos confidenciais que non poidan ser públicos, que os vai manter baixo custodia, digamos, que non conserva digamos, un historial que poida empregar para o seu manexo e adestramento de inteligencia artificial. Entón, para mí sería Gemini por eses dous motivos, e despois realmente todas funcionan dun xeito semellante. Claude sería outra das que poderíamos falar. Claude parece que funciona mellor en razonamento que en ChatGPT. E ChatGPT o que ten moi bon é que funciona moito mellor en canto ao que ten que ver con contido redaccional e sobre todo a versión 5 que saeu neste verán sí que traballa moito mellor co que ten que ver máis coa parte creativa, non? Pero sempre recomendo facer un pouco ensaio-error e ver un pouco tamén que plataforma nos está a ofrecer un resultado mellor. Sen perder moito tempo, o que vos recomendo sempre é coller o mesmo prompt e lanzalo ás tres IAs que acabo de comentar, a Gemini, a Claude e a ChatGPT. E ver un pouquiño cal vai con nós. Pero se tivera que facer unha escolla corporativa a nivel de hoxe e considerando que teño unha web corporativa, o meu enderezo electrónico e máis, collería o Workspace de Google que xa nos vai con Gemini. Esa sería a miña escolla. Perfecto. E ahora non sei se algún dos asistentes fala, pero son 29 que aparecen aí, se algún quería responder esta primeira pregunta de case dice primeiro pequeno cambio que queres facer na nosa comunicación digital a partir de mañá. Estamos seguidos, Sí, hai no chat algún comentario. Sí, a ver. O primeiro, no que tiña con HP, o primeiro que vou facer é revisar o perfil social para comprobar se está actualizado e ou necesita ampliación. E un segundo, do outro usuario diferente, e nos dice, bueno, tamén iba a hacer un por esto tamén, grazas pola ponencia, abriremos TikTok para curar contidos de Instagram, se pregunta se podéis dar un consello para ese debut, para esa primeira publicación en TikTok, ¿no? Y por outro lado, se hai algún tip para o LinkedIn corporativo. Vale, bueno, moitas grazas, alégrame que se xa interese, que xa teñades as vosas primeiras estrategias para aplicar e desde logo revisar os perfis é moi relevante.
mesmo tamén vos recomendo consultarlle a IA, por exemplo, podes facer un pantallazo do perfil, vale? Pasarlle ese pantallazo de inteligencia artificial e preguntarlle se foras o meu público obxectivo, e aí aportades de contexto, dime se estaría claro, sería empregar a ferramenta que vos recomendaba de comunicación clara. Dime se estaría claro o obxectivo que persegue a miña marca e institución. Eso é a primeira recomendación que vos daría. Respecto a TikTok, bueno, abrir unha canle en xeral, ese primeiro contido, pois sí que debería ser medianamente explicativo do que se vai a topar a xente aí, porque, a ver, podes replicar o contido de Instagram, perfecto, pero podes, por exemplo, tendo en conta o perfil maioritario de idade, e se encaixara dentro da vosa estrategia de comunicación, pois pensar en facer como unha especie de spin-off, no? Algo máis centrado en comunicación para xente nova. Penso, por exemplo, a comunicación dunha institución pode ser dun ton máis institucional, máis corporativo, no? Máis encosetado, digamos, pois en certas redes sociais, e, sen embargo, TikTok, como está máis pensado para a xente nova, pois ter unha estrategia e un tipo de contidos pois moito máis informais, máis coloquiais, no que se traten o mesmo tipo de temas, pero con outra linguaxe precisamente para acadar este tipo de públicos. Así que, se queres incluso facer unha contrapregunta, especificar que sector ou a que ámbito se traballa, pois podería facerche unha recomendación incluso máis concreta de que primeiro contido podería ser o máis relevante, no? Para min o uso da IA, por certo, sempre é un saír da páxina en blanco, sempre é un contraste. Sí? Perdón, ao final, porque hai unha última pregunta. Ao final marcaba que o seu target, de principio, sería para mozos, mozas e familias. Vale. Mozos, mozas e familias. Vale, xa estou vendo aquí. Vale, pero en concreto, algo máis concreto, ¿no? Target de mozos, mozas e familias. Estaba relacionado con esa última pregunta, que sería ¿qué posibilidades ves no WhatsApp Sí. Business como herramienta de comunicación? Imagino que teniendo en cuenta ese target de mozos, mozas, imagino adolescentes, familias. Sí, a ver, un WhatsApp Business, un Telegram, sempre o vexo de interese cando realmente tes moita cantidad de información, quero dicir, eu sei que... Perdón? Colosei o micro. Estaba rolando algo. Vale, realmente un WhatsApp Business, unha canle de Telegram, vexo relevante cando hai moito volumen de información todos os días, ou prácticamente todos os días, ou varias veces a semana, ¿no? Nese caso sí que o vería relevante. Entón temos que considerar se esa canle vai ter vidilla ou vai ser unha cousa que alimentemos unha vez ao mes. Entón, sí, pode ser. Sempre comento, como realmente non vai supoñer moitísima cantidade máis de traballo extra, sempre podemos facer unha proba e ver que tal vai funcionando. E tamén algo que vos recomendo, sobre todo se traballabades poñendo ligazóns, e ligazóns especialmente á páxina web, é añadir unha etiquetaxe UTM. U de Universidade, T de Tarragona, M de Madrid. Facedes unha búsqueda en Google e sabredes do que vos falo, e incluso poderedes facer esta etiquetaxe simplemente engadindo os termos que vos queirades, algo super doado. E isto que nos axuda é a ver realmente a xente cando clica en iso, pois canta xente está chegándonos desde esa canle, poder discernir desde que canle chega. Seguro que agora teredes o ollo vixiante cando compartides, por exemplo, unha publicación dun medio de comunicación que vedes en Facebook, fixadevos na URL que vos sae cando vos abre o navegador, porque veredes, non sei, lavozegalicia.es barra, o código que teña a noticia, barra, o de Facebook creo que era FB, guión e un código alfanumérico enorme. Eso é o etiquetaxe UTM que nos permite saber que esa visita procede de Facebook. E incluso en newsletters que recibades, clicade cando vexades unha ligazón e veredes igualmente esta etiquetaxe UTM despois do que é a URL principal, no? Dominio.com barra o tema que sexa barra e despois a etiquetaxe UTM, que nos permite discernir se ese contido realmente está sendo consumido a través desa canle. Entón, por probar, pois é boa idea ese WhatsApp Business, ese Telegram, e con este tip extra que vos recomendo de poder comprobar estadísticamente se realmente está a funcionar. Vale, máis preguntiñas que estou vendo por aquí. Se consideramos ventaxoso empregar a IA para xerar contido en redes sociais. Sí, claro. Como vos digo, sempre tendo en conta que controlamos de comunicación, que controlamos o que queremos comunicar, e sempre nos axuda a sair da páxina en blanco. Incluso, algo que vos recomendo é, se xa tedes vos a vosa estrategia de comunicación, os contidos para as redes sociais pensados, pasadello a inteligencia artificial e a ver como traballa con iso, non? É dicir, cando xa teño o resultado que realmente me convence, que realmente está ben, está aliñado cos valores de marca, pasarlo a IA para, bueno, ter ese contraste e ver que tal vai traballando, e ir traballando nese chat
como vos digo, poderíamos facer un monográfico únicamente de inteligencia artificial, non? Aí xa nun modo máis experto recomendo vos facer un asistente, isto é con IAs de pago, un asistente ao que alimentemos coa información corporativa básica, pública, por suposto, e que nos poida facer a partir deses contidos pois toda a estrategia de comunicación, baixala un poquinho, facer posts para X redes sociais e demás. Porque ademais o asistente o que nos permite son dúas cousas. Darlle xa un contexto de primeiras, ao que sempre vai recurrir, entón nos non temos que estar voltando a darlle a chapa a inteligencia artificial constantemente. E, por outra parte, axuda a que alucine menos. Sabedes que a IA está diseñada para complacernos, entón, así en modo distópico, entón, cando non sabe algo, se lo inventa. Ou busca calquera movida. Entón, sempre temos que dicirlle de onde te has sacado isto. Por favor, fontes e datos. E a veces que che dirá, despois de moito debatir, pois me lo he inventado. Entón, teñamos en conta isto, que cando xeramos un asistente coa ferramenta xa de pago, evitamos que alucine tanto porque se vai restringir únicamente as instruccións e documentos que te facilitamos. Vale, perdón que vou repasar un poquinho máis por aquí as Sí, no, un preguntas. pouco, cando falamos deso, a mesma persona, non? Falaba de que Sí. tratar de ter a mozos e familias, pero, neste caso, do sector ensino, non? De educación. Entendo nese caso que, ademais, podría ter máis cabida ese WhatsApp Business ou ese Telegram, xa que normalmente un sector no que sí que hai moitísima información que de forma como mínimo semanal se pode compartir, e incluso casi diario, ¿no? Entre a actividade Sí. das institucións públicas, do centro, non se fala dun centro concreto ou ou dun colectivo, dos centros, dos pais, pues bueno, creo que sí que sería moi útil ese WhatsApp. Sí, sí, desde logo, incluso se fora algo relacionado con ensino de maioridade ou algo universitario, refírome, pois para o estudantado tamén pode ser de moitísima utilidade. E como vos digo, sempre para contrastar, pois se podemos engadir esas UTM, esas ligazóns, creo que vai, bueno, ademais de que a propia aplicación WhatsApp Business ou Telegram xa nos vai dar datos, no, de tanto suscriptores como do engagement realmente que temos. Pero esas UTMs sempre nos dan un extra. E deixaba outra cousiña aquí sen respostar, que preguntara tamén esta persoa por, bueno, perdón, digo persoa porque aquí o perfil pon Samsung SM non sei que. Tamén algún tip para o LinkedIn corporativo. Estrategias concretas de LinkedIn. LinkedIn consúmense moito máis os perfiles persoais que as páxinas. Entón, sempre recomendo ter unha estrategia de embaixadores de marca, vale? Entón, que certos perfiles, vale, dentro da empresa ou da institución, que seleccionemos a certas persoas, que lles proporcionemos certas pautas de comunicación para que sexan efecto difusor, efecto viralizador dos contidos que esteamos a facer a nivel corporativo. Sempre vai funcionar mellor algo que comparta a mesma información un perfil persoal que a páxina de LinkedIn. E lembrade que en LinkedIn tamén podemos facer eventos, por exemplo, para organizar un webinar incluso dentro da propia plataforma. Hai distintas ferramentas que podes ir probando ou newsletters incluso dentro da propia plataforma de LinkedIn, pero sempre ter, ademais do que vayades publicar na páxina corporativa de LinkedIn, ter esa estrategia maiores de persoas que actúen como efecto viralizador. Vale, máis cousiñas por aquí. Creo que hai outra nova pregunta. Sí, bueno, unha xa está casi contestada, ¿no? Que Marta González que pregunta se considera ventajoso empregar a IA para xerar contidos en redes sociais, pero bueno, máis ou menos é Sí, o que estamos agora sí, sí, falando. comentáramos sí, pero bueno, eso, como vos dicía ao comezo, a IA pode ser moi bo axudante, moi bo apoio sempre cando sabemos do que estamos a facer. Non lle confiaría, desde logo, a estrategia de comunicación sin ter ningún tipo de contraste a inteligencia artificial. Así que, bueno, como creo que a maioría parte de persoas que estamos aquí somos profesionais da comunicación, pois imos ter esa cautela activada, non? E por aquí comentan, sí, Rosa Vázquez, no, da GACA, pero máis un comentario de Rosa que eles usan o WhatsApp a través de listas de difusión e pregúntanse que se crees que a forma máis operativa de usar o WhatsApp a través destas listas de difusión. sí, sí, desde logo, se vos funciona, se chega información, se tedes bo contraste, perfecto. Aquí, como vos dicía, non hai correcto e incorrecto, non? Simplemente que chegue ou que non chegue ás persoas ás que temos que comunicarnos. Esa é a única premisa. WhatsApp, desde logo, como bichedes, nese pantallazo que vos pasaba de Ave Spain, é a rede social máis consultada, porque case todas as persoas o empregamos maioritariamente. Telegram tamén se emprega, ese que ten certas capas extra, supostamente, de seguridade sobre WhatsApp, porque a fin de contas non temos por que funcionar asociando a un número de teléfono, non é público, quero dicir, ese número de teléfono.
pero WhatsApp é a cale as redes sociais, xa bichedes, máis utilizada, así que é perfectamente válido. Sí que vos recomendo, pois tampouco, aquí sí que non recomendaría duplicar o traballo. Quero dicir, se xa tes listas de WhatsApp e vos funcionan ben, pois non temos por que probar con Telegram, non temos por que facer sempre experimentación, non? Así que perfectamente válido. Non sei, Rosa, se tiñas igual unha dúbida máis concreta de a que te refires con se é máis operativo, se é outro sistema alternativo, non sei se ias un pouquiño por aí. Eu o que che diría é que se funciona, pois sigamos con isto, non? Non vexo que haxa outra ferramenta que vos facilite máis a vida, por así dicilo. Se realmente iban por aí os tiros. Falabas no caso de... Recibiendo. Ya, hay cosas de esas, ¿no? Pois vamos polo outro micro por aí. Esa cosa como de vibración ahí de... A ver, hay de todo. Es que, claro, me coges un poco así en frío, pero ¿quieres Bueno, que eu entendo que a entrevista de Rosalía de onte era para poñer. Unha dúbida, Bárbara, falabas de que no caso, moi lógico, no caso que alguén xa este funcionando o WhatsApp, que non cambia Messenger, no caso de que alguén se este plantexando crear esta lista de difusión e agora mesmo non este utilizando ningún, lle recomendarías WhatsApp ou máis Messenger por este cariz máis profesional que está tomando últimamente, sobre todo en certos medios, ¿no? Como se ve algo máis de o WhatsApp o uso para a miña vida personal e o Messenger o uso neste sentido máis para a miña vida profesional. Sí, a ver, aquí novamente faríamos tamén a pregunta de que me resulta máis doado, que me supón menos curva de aprendizaxe, porque para min, por exemplo, personalmente, resulta máis doado traballar con WhatsApp bueno, porque fundamentalmente o uso en escritorio, vale? Eso tamén depende un poquinho como nos vayamos manexar, entón creo que tamén hai que facilitarse a vida, porque as dúas canles son totalmente lexítimas. O único problema que vexo con Telegram, sí que é certo, como comentas, que está máis, digamos, profesionalizado, máis empregado por institucións, por medios de comunicación, pero sí que é certo que non ten unha difusión tan orgánica, digamos, que vaya sola, non? Un WhatsApp, pois eso, todo o mundo ten WhatsApp, non todo o mundo ten Telegram, entón teríamos que ver tamén a que público nos diriximos, non? Si por exemplo, son persoas de máis idade, pois se cada Telegram non o teñen instalado, ou te resulta complicado, veña, instalar unha nova aplicación para poder estar en contacto de máis. Entón, en canto a... depende un poquinho dos obxectivos que teñamos. Queremos algo máis masificado e se cadra ao que estamos máis acostumadas como usuarias habitualmente, non? Sería un WhatsApp. Queremos probar unha forma máis profesionalizada porque realmente temos un público que sí que non ten problema en descargar a aplicación, incluso empregala, pois iso, personalmente, eu sigo certos medios e institucións por Telegram, pero Telegram non unha canle que use a título persoal, non habitualmente, senón que uso como fonte de información, como unha sorte de fonte de captación de fontes, non? De algo así. Temos por aquí outra repregunta de Rosa. En realidade empregamos sobre WhatsApp e Telegram. En realidade empregamos as dúas, tamén Telegram, segundo as preferencias das persoas que nos piden recibir información. O problema que atopo é que as listas de difusión non se poden empregar desde o PC, por exemplo. Claro. Por iso vos comentaba, para min, bueno, pois ten as súas limitacións. Se empregades as dúas e podes manexar perfectamente o fluxo de traballo, fantástico. Pero vaya, que sí, que non hai solución. Non sei se WhatsApp Business, se coa aplicación, incluirá isto como algún dos grandes cambios. Porque sabedes que podemos consultar WhatsApp en web, en un navegador, pero tamén descargando a aplicación. Son dos xeitos de funcionar. E tamén é certo que WhatsApp, pois hai veces que chegan novidades antes a iOS, ao sistema operativo de iOS, e despois a Android. Bueno, isto como con todo. Despois non sei se hai alguén máis que quere intervir de voz ou enviar un... Sí, preguntade de todo, porque como isto era tan amplio que podíamos falar desde IA, de manexo de IA, que xa nos metimos un pouquiño a redes sociais ou web, pois aproveitade. Bueno, creo que cumplindo horario, ¿no? Que faláramos de 11 a 12:30 este primeiro seminario online sobre comunicación corporativa, creo que vamos a cumplir preguntas incluído o horario con exactitude, así que casi podemos, Bárbara, despedir, van das 12:30 a despedir este primeiro seminario. Bueno, cedendo esta palabra simplemente por si queres facer algún último comentario a modo de conclusión. Eu creo que desta máis que interesante xornada, que vos lembramos que
En breve poneremos a vosa disposición a grabación do seminario completo e que Bárbara tamén nos enviará a presentación, como nos decía antes, pues, bueno, para que poidades algún tema que non puiderades apuntar ou unha dúbida que teñades, que poidades consultar tamén na presentación de Bárbara, que a verdade, Bárbara, estivo ben. Moitas grazas pola vosa atención e simplemente lembrar que teredes os meus medios de contacto por se queredes consultar algunha cuestión concreta, algo que quedara incluso para as persoas que vexades a redifusión, que entendo que, bueno, pois perdeche desgraciadamente o momento do directo, pero que quede tamén esa porta aberta e o que vos animo é simplemente a experimentar, a probar, que, como vos dicía, non é nada correcto ou incorrecto, simplemente ter en conta os valores de comunicación e, como vos dicía, nestes seminarios que organiza o colexio, pois poderedes profundar tamén en como xerar un auténtico plan de comunicación acorde aos tempos que temos a día de hoxe, que experimentedes, que a inteligencia artificial non é a vosa inimiga, tamén quería un pouco tocar esta parte e que contrastedes moito con ela e que vayades probando, ensaio e erro, porque a fin de contas todo isto segue sendo algo bastante experimental que estamos aprendendo todas a día de hoxe a base de compartir este tipo de experiencias. Así que, sen máis, despídome e deixamos a porta aberta para o que queirades comentar. Moitísimas gracias, Bárbara. Gracias a todos os asistentes, que prácticamente todos se mostra tamén o interese que tuvo a jornada. Prácticamente todos nos están ahora mismo escribindo, dando as gracias a Bárbara pola súa exposición. Así que moitísimas gracias. Te lembramos simplemente que esta é a primeira das 3 jornadas, dos 3 niveles online sobre a comunicación corporativa comunicada con estrategia. Neste caso, esta primeira, Bárbara Guedes Gariño, falando sobre as estrategias de comunicación digital, e as dúas seguintes serán o 13 e o 17 de novembro. O 13 de novembro, partido a partir de 4, partido por José Luis Reza, que nos falará sobre comunicación corporativa. Esa semana seguinte, o lunes 17, ás 11, Marisabel Míguez González falará sobre o diseño dun plan de comunicación. Moitísimas gracias a todos, moitísimas gracias, Bárbara, e seguimos en contacto. Moitas grazas. Bo día a todos e todas.